Local, Televisión de Cerceda Moi boas tardes, señoras e señores, estamos unha xornada máis na radio na Televisión Municipal de Cerceda co informativo, hoxe, martes 29 do mes de outubro pois pues, xesimos a falar, por exemplo, de ese punto de información de emprego do Servicio Público de Emprego, que hai no Concello, na planta baixa pois ven, a Xunta vai a retirar esos puntos para intentar sustituílos por outros. Deso de falaremos como tamén do novo obradoiro dual de emprego Terras de Lengüelle, que están a tempo de inscribirse, e de que este Benres hai magosto veciñal en Meirama, aproveitando que é o día 1 de novembro. Tamén a Comisión de Festas de Cerceda celebra o San Martiño e a Comisión de Festas de Meirama o San Andrés no mes que ven. Tamén o mes que ven se celebra a Festa do Motor por segunda vez, Festa do Motor, hoxe escoitaremos e miraremos os organizadores. Faremos do DNI que se pode renovar en Cerceda o próximo LUNS e do Servizo de Información por WhatsApp que tamén oferta o Concello de Cerceda. Recordamos que este xove é o último día para solicitar as axudas de carácter biopsicosocial a menores. Siga aberto as axudas a natalidade ata finais de novembro e lembren que foi suspendido a viaxe a Costa do Sol por falta de, eh, en este caso, de xente que quixera ir, é dicir, hai pouca ou houve pouca demanda. Por último, o tempo, as previsións para mañán son de alternancia de nubes e claros. Como decíamos ao principio nos titulares, a Xunta de Galicia retira os puntos de información do Servicio Público de Emprego que están ubicadas nos Concellos, en concreto no Concello de Cerceda na planta baixa. Os puntos de información do Servicio Público de Emprego se van a desconectar próximamente. De momento, ainda está, pero en próximamente se van a desconectar. Dende o Departamento de Protección de Datos da Xunta de Galicia, informan que a normativa establece restriccións que imposibilitan o uso da pegada digital nos puntos de información do Servicio Público de Emprego en Galicia nos diferentes concellos, tendo en conta que a Consellería sigue con estes servicios que ofrece de xeite telemático, a renovación da demanda por teléfono, a aplicación ou web, envío de informes, recuperación de demanda, inscripción de ofertas e formación, elas a través da página web dende a Xunta de Galicia. Dende a Consellería de Emprego, Comercio e Emigración están traballando nun proxecto piloto para implementar un novo modelo compatible coa normativa de protección de datos e de máis funcionalidades para as persoas demandantes de emprego. Pero, en resumo, eh, en este caso, o punto de información que está ubicado na planta baixa do Concello en breve deixará de funcionar lembren, punto de información do Servicio Público de Emprego e será sustituído por outro máis adiante. Cambiamos de tema. Falamos agora de un novo bradoiro dual de emprego chamado Terras de Lengüelle. Está dirigido a persoas desempregadas dos concellos de Trazo, Oroso, Tordolla e de Cerceda, do noso Concello. Dirixido a maiores de 18 anos que estén en paro e que cumplan os requisitos de acceso para certificados de nivel 1. A etapa de formación, en alternancia coa práctica profesional, terá unha duración de 9 meses, que tamén estará dirixida a aprendizaxe, cualificación e adquisición de experiencia profesional. Dende o inicio da súa participación nesta obradoiro dual de emprego, o alumno traballador será contratado pola entidade promotora na modalidade de contrato para a formación en alternancia, polo que percibirá unha retribución equivalente ao 100% do salario mínimo interprofesional, incluída a parte proporcional dunha paga media extraordinaria se van a realizar dous cursos, o de actividades de auxiliares en conservación e mellora de montes e outro de actividades auxiliares en viveiros, xardíns e centros de xardinería. A solicitude de participación pode realizarse de xeito telemático a través da Oficina de Emprego de Galicia ou presencialmente poden facelo tamén no Concello de Cerceda ata o día 4 de novembro, é decir, o vindeiro luns sería o último día. Si queren ter máis información tamén poden chamar o teléfono 981 68 50 01, e en este caso dirixirse á oficina de Belén Viqueira. Cambiando de tema, o Bindeiro Benres, día 1 de novembro, festivo, as asociacións veciñais en Crobas Viva e a Asociación Veciñal de Meirama organizan o Magosto Veciñal. Primeiramente, haberá un roteiro con saída da enfesta ás 4 e media da tarde con acompañamento e charla da man de José Queijas, representante da Asociación Galega das Castañas e dos Soutos. Logo, a partir das 7 da tarde, na área recreativa de Meirama se celebrará o Magosto, coa degustación de castañas. Estará amenizada polo grupo da agrupación San Martiño de Cerceda e tamén haberá para os máis pequenos Samaín e procesión de Cabazas, todo elo, o Pindeiro Benres, 1 de novembro en Meirama. Mais adiante, falamos da, do San Martiño en Cerceda. Comisión de Festas de Cerceda anunciou o cartel da festa do San Martiño na parroquia de Cerceda, que será o sábado 9 de novembro. Haberá a unha misa na honra ao San Martiño ás dúas da tarde sesión Bermú e tarde con disco móvil Impacto e a partir das tres un xantar popular e a partir das 9, verbena tamén con disco móvil Impacto. En canto o xantar, lembren que será a precio de 28 euros con menú de empanada, callos, churrasco, postre, bebidas e café. Os tickets poden retirálos ata o día 3, sería o último día, e poden retirálos con calquera membro da Comisión de Festas, en este caso de Cerceda, tanto con Josito como con Ana, ou cos novos membros da Comisión de Festa que mañán coñeceremos. Tamén poden acadar as, os tickets na agroferretería Cerceda, unha peluquería de Bea. Isto será, insistimos, para o San Martiño, que se celebrará en Cerceda, na parroquia de Cerceda, o nove, de novembro. E tamén a Comisión de Festas de Meirama organiza para o 30 de novembro o San Andrés. Retoma de novo esta festa que xa o ano pasado recuperara e que este ano volverá a facela. Estamos pendentes tamén de saber cal será o seu cartel. Máis temas da actualidade. Falamos do documento nacional de identidade porque se si alguén quere renovar o DNI en Cerceda pode facelo o lunes que ven, día 4, estará os axentes da Policía Nacional con unha unidade móvil en Cerceda para realizar este trámite da renovación do DNI. Se si queren, poden pedir cita na planta baixa do Concello, aí poden pedir cita para renovar o DNI o próximo lunes día 4. Falamos agora da festa do motor que vimos anunciando nos últimos días e que vai a ser o sábado daza de novembro. Se vai a celebrar a segunda edición da Festa do Motor no campo da Feira de Cerceda e tamén nos seus arredores donde haberá tamén unha carpa climatizada para poder disfrutar de moitos destes actos. Dende as 10 da mañan xa haberá exposición de coches de competición, coches antigos, coches actuais e tamén compra e venta, especialmente na zona da Rúa Saúl Ordas. A partir da unha da tarde, sesión Bermú co Grupo Ciclón para dar paso a un xantar popular coa pulpeira Luís Guerra, con un menú a fartar con empanada, pulpo, churrasco, acompañado de bebida, postre, café e chupito, o precio de 40 euros para os adultos, en nenos de 6 a 12 anos, daza 8 euros. Os máis pequenos será gratis, pero teñen igualmente que anotarse. Os tiques están a venta ata o 13 de novembro. Poden conseguilo na cervecería Atella, na Silva, no bar JB, En Cerceda, en Arteixo, en R5 Store ou cos organizadores, que en este caso son Rubén e Gema. O teléfono de Rubén é o 649-554-532 ou o de Gema 629-667-116. A día de hoxe xa teñen máis de 80 inscritos. Logo, ás cinco e media da tarde, se celebra un concurso para premios eh, donde haberá premios para o coche máis antigo, o coche máis baixo ou o que teña mellor sonido de escape. As 8 da tarde comenzará a verbena co dúo ciclón e disco móvil impacto co DJ Bermúdez e Tony Seixas. Nos hoxe dimos a escoitar aos membros da comisión, ou mellor dito, aos membros da asociación en este caso, Uzal Motor Sport, que se encargan da organización. Eles son Rubén, e Gema e falaban con nos esta maña. É a segunda edición, o ano pasado xa se fixou unha, eh, creo que con éxito, non? Sí, é verdade que non contábamos con que tuvera o éxito que tuvo, este ano contábamos que xa máis xente ainda, é, é o que queremos, que, que saia ben, que saia adiante, e que pasar un bo día entre todos, vamos. Por que se fixo? Por que se vos deu facer isto? Porque en Cerceda é moita afición ao motor. Sí, aquí en Cerceda, como todos sabemos, somos bastantes que nos gusta o motor e tal, e, bueno, pois pues un día así discurrindo un pouco, pois pues, ocurrió o no de facela e saliu ben, saliu pa diante, e, eh, pois, por nós, o noso, o noso que queremos é intentar facela todos os anos que se pode, eh, que vai ben. E calquera persona que lle pedimos axuda, que iso tamén é de agradecer, e non, non nos duvidou ningún momento, e, eh, o que nos fixo falta sempre o aí. Iso é moi importante tamén para levar isto a cabo, porque senón, sen esa xente que botou a man, pois seria imposible, obviamente. Ainda puxaronos un contato con nós uns feirantes para ter unhas atraccións pornenos tamén, a ver se podemos conseguilo porque haxa tamén algo para todos os públicos, é unha festa de cara a todos os públicos, que é o motor, sí, pero bueno, vendo o cartel o que tal, é unha festa para que todo o mundo pode disfrutar dela, é conocer máis do mundo do motor, é deso, vamos. E a partir das 10 da mañan, aquí no campo da feira teremos exposición de coches de competición, coches clásicos, de todo tipo de coches que queiran entrar aquí a espuñelos, poden, poden entrar sin problema. E tamén se queren vir que se poñan en contacto con nós para ter o noso en conta, sería boa cousa tamén, polo espacio máis que nada, sí e despois tamén a partir da 10 da mañan na rúa Saúl Ordás, que é a que está ao lado da farmacia teremos exposición de varias compraventas de vehículos é, bueno, é unha maneira de intentar crecer un pouquinho con esta festa que, que teña máis repercusión vamos. a unha, devimos ter unha pequena xión bermú a cargo do ciclón despois, a partir das dúas media, eh, un xantar popular, para que queira vir, pode vir todo o mundo que queira. Eh, están os tiques a venta no JB, na cervecería Atella, e en R5 Store, en Ordens, en Ordens, perdón, en Arteixo. Okay. Eh, senón, eh, tamén nos carteles, están os nosos números, tanto de Gema como o meu, okay. Eh, en contacto con nós eh, sin problema ticos, pa, hai nos busque que vamos. Ahora mismo en torno a 60 personas temos sin contar todos os locais onde están a venta que non temos controlado, pero creemos que vai incluso a ser o mellor co ano pasado. Uh -huh. Pero bueno, tamén neso contamos, vaya. E para supoñeu para disfrutar delo e desater tamén unha carpa incluso calefactable, né? Si. Sí. Exacto, contaremos con calefacción para que a xente non pase frío. Vou aproveitar tamén para que me contes que o que habrá de menú, por pois se alguén non está escoitando e diga, "Po, pues eu quero ir". Pois haberá pulpo, churrasco a fartar, bueno, empanada de primeiro e despois postre, chupitos, café. Bueno, o que se soe é comer por aí de campo, pero ao grande para os nenos entre 6 e 12 anos eh, serían 18 euros. Deberían anotarse simplemente para que podamos ter o seu, a súa silla, para que se podan sentar a comer, pero non tería costo. Vamos a fazer un concurso ao coche máis antigo, o que dos que haxa aquí expostos, un ao coche máis baixo, Bueno, iso para que non entende, bueno, sí. son coches que estean un pouco modificados e que vayan máis veixinhos sacaron da carretera e despois un que teña o sonido máis fuerte de escape a partir das oito da tarde pois temos unha verbena co, outra vez co Duociclón, ciclón e ca discoteca móvil impacto a máis os DJs David Bermúdez e Tony Seixas non sei ben hasta que hora pero bueno Ben, entre da madrugada ainda teremos festa aquí, supoño. E o xantar, hasta o dia 13 de novembro, temos os tiques á venta, despois, claro, temos que contar ca pulpera para que conte que a xente que tenga non. Pero, bueno, nós aquí vos esperamos, eh, pasar un bo día, esperemos que o tempo nos acompañe, que é o máis importante. Como digo eu, ainda que non seas amante, tens moitas cousas para facer ese día aquí con nós e que, bueno, facémoslo con moita ilusión e que, que nos guste que a xente nos rodea. Arrebas de Gema e de Rubén da Asociación Guzal Motores porque se encargan de organizar esta segunda festa do motor en Cerceda e que da que seguiremos falando tanto por o tema do xantar como de todas as actividades que ali se van a facer. Cambiamos de tema para falar agora do servicio de información por WhatsApp do Concello porque o Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp co objetivo de ofrecer a ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, no WhatsApp hai que agregar ao Concello de Cerceda como contacto. Podes facelo guardando na axenda do teléfono 609-43-1078. E logo enviar un WhatsApp coa palabra alta e dende ese momento a persoa usará A usuaria dá o seu consentimento para recibir mensaxes informativas do Concello de Cerceda. Tamén poden facelo a través de un código QR que atoparán na página web do Concello. Recibirán unha mensaxe de benvida confirmando alta neste servicio. E se queren darse de baixa, se enviará unha mensaxe co texto baixa e xa deixarán de recibir a información. Se trata dun servicio de comunicación unidireccional, polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta en realizar consultas a través dese de número de WhatsApp. Cambiando de tema, lembramos que este xoves, este xoves que ven é o último día para poder solicitar as axudas de atención de carácter biopsicosocial a menores nesta anualidade. Decir que se trata de un pago único de 300 euros por atención de menores con trastorno no desenvolvemento ou que se atopen en risco de padecelo. Si queren solicitarla ou consultar calquera dúbida, lembren que esta semana remata o plazo. Poden facelo a través do Concello de Cerceda na planta baixa no registro a través dos Servicios Sociais no 981 68 60 68 ou a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Hai outras axudas que tamén están abertas. Son axudas a natalidade. Ten aberto o plazo para solicitalas ata que remate o mes de novembro. Son para nenos ou nenas nacidas neste ano 2024 ou incluso por acollemento ou por adoción. Tamén é un pago único de 300 euros que se pode solicitar a través da sede electrónica ou do registro na planta baixa do Concello. Falamos tamén da viaxe a Costa do Sol, que esta semana estaba previsto que pechara o plazo. Así foi, pechou o plazo, pero tamén se suspendeu esta excursión a Costa do Sol de Málaga e os seus arredores porque non había suficiente xente para poder realizala. En calquera caso, dende a Concellería de Benestar seguirán organizando e facendo máis destas actividades. E rematamos co tempo. mañán quedaremos durante toda a xornada baixo influencia anticiclónica, cunha circulación moi marcada do nordés. Con esta situación mañá agardamos teuss con alternancia de nubes e claros e que as temperaturas Eh, en este caso, non experimentarán cambios significativas. Incluso as mínimas poden ascender lixeiramente. O vento soplá do nordés que será moderado en xeral e fortes no litoral. Pois Con o tempo, rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a U2 na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión, Manuel Eirís. Na redacción, en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.